Veciños da Ameixida en Ribeira denuncian a inseguridade na que viven, sendo vítimas de continuos roubos nas súas vivendas. Este fin de semana, os ladróns mesmo prenderon lume no sofá dunha vivenda causando graves desperfectos. Os veciños da Ameixida denuncian a inseguridade coa que viven ante o aumento dos roubos en vivendas. Este fin de semana, os amigos do Alleo volveron ás andadas nesta zona de Ribeira. A vivenda de Ramona Pérez foi a peor parada. Aquí os cacos incendiaron os sofás deixando a casa anegada de fume e sen electricidade, uns danos cuantiosos, para levar apenas algo de comida dun frigorífico. Ademais, non só accederon a esta vivenda, senón tamén a unha caseta situada nunha vivenda lindeira, onde os propietarios gardaban varias canoas. Outro día nos han robado, el sábado. Bueno, a mí me han roto, non me han robado. Me han roto la puerta que tengo donde guarda a mi hijo las canoas, la han roto. Pero tengo cuatro perros y por eso yo creo que no subieron para arriba. ¿Cree que son sempre os mesmos individuos ou quizáis ven por aquí moito? Según dice la policía, sí, son los mismos. Creen que son los mismos. Noutra das vivendas, o roubo frustrouse. Ao espertar o propietario, co ruido que provocaron os ladróns ao romper os cristais para entrar. Os veciños agardan a noite pensando en cal será a próxima casa que visiten os ladróns. Claro que estamos preocupados. Que isto sea moito. Xa son tres casas que roubaron, a máis aí abaixo tamén. É claro, é que aquí non hai nada, aquí xa non vigila nada. É por iso, faltará esa, máis faltaremos nós. Os veciños e veciñas de Ameixida piden maior vixilancia policial nesta zona.